Sabías que a famosa bailarina e actriz, coñecida como Abela Otero, naceu en Valga, Pontevedra no ano 1868. Tras unha infancia moi difícil, con 10 anos, foi violada salvaxemente case ata a morte, deixando-a estéril e desprezada polos veciños. Deixou Galicia, e triunfou mundialmente como bailarina e cortesá, sendo unha das estrelas destacadas da bella época francesa. Conseguiu ascender no mundo artístico facéndose amante de homes influíntes, converténdose nunha bailarina das máis famosas e cotizadas da alta sociedade parisina. Perdeu a súa fortuna no casino de Montecarlo, e desde 1948 viviu arruinada nunha pensión de Niza, grazas a unha pensión do propio casino, en agradecemento polos millóns de francos que deixara nel. Antes da súa morte fixo testamento a favor dos pobres de Valga. Unha vida tráxica e pouco recoñecida para unha das galegas máis universais.